Non estaba prevista esta entrevista precisamente despois do comunicado de Pedro Sánchez, coincidimos todos. Que pensa vostede que vai pasar o luns co presidente do goberno? Que nos vai dicir? Pois eu non sei o que vai dicir, eu que sei o que espero que diga, o que quero que diga, non? E o que quero que diga é que vai a seguir liderando o goberno de España para seguir poñendo encima da mesa novos dereitos para as persoas, seguir mellorando a vida da xente e poñendo a España no papel que merece internacionalmente, que gracias a él está tendo, non? Ese protagonismo que España está tendo no plano internacional. E, por lo tanto, o que espero é que siga como presidente do goberno ou, no mellor dos casos, que decida presentar unha cuestión de confianza, pero, en todo caso, que siga liderando o goberno de España. Iso é o que espero. É certo que toda esta situación o leva un desgaste persoal, como el mesmo recoñece, agora a implicación da súa muller nese proceso xudicial, que agora vimos de saber que dende o propio pseudo sindicato Manos Limpias recoñecen que o mesmo está en unha denuncia infundada en noticias falsas. Vostede, en certo modo, sen guardar paralelismos, evidentemente, sabe tamén un pouco que se extralimiten dunha función política. Dende o Partido Popular, dende o voceiro do Partido Popular, Antonio Meijide, temos escoitado dende o comezo da legislatura que vostede ten certos aires dictatoriais. Sí, bueno, a verdade é que isto é unha dinámica que sigue o Partido Popular no conxunto do territorio. Mire, o señor Feijóo chegou á Xunta de Galicia mentindo. Hai que recordar que mentiu cando dicía que o presidente Touriño había comprado coches moi caros, que por temas de seguridade se decían que estaban blindados, cando non era verdad, ou que o conselleiro Méndez Romeu había comprado unhas sillas tremendamente caras para un salón que había na Xunta de Galicia. Todo iso era mentira, non? Pero certo é que valeu políticamente. Por tanto, é un home que está instalado na mentira, é unha mentira andante. Este señor é unha mentira andante. E ahora mesmo exportou todo isto ao conxunto de España. Por tanto, o señor Meijide o único que está facendo é seguir o libreto. Sigue o libreto que ten marcado o Partido Popular. E non só me ten chamado dictador, me ten chamado outras cousas. Eu non vou reproducir por respeto aos ciudadanos, pero o único que sabe facer é insultar. Porque cousas novas non presenta, cuestións útiles para a provincia non presenta ninguna. O único que se dedica é a decir que en determinada carretera hai un bache. Como se só houbera baches nas carreteras da Diputación, que algúns hai, pero tamén nos hai nos da Xunta, tamén nos hai nos do Estado, tamén nos hai nos vías municipales. É dicir, iso é algo que ocurre a quen lle goberna, no seu ámbito, ocurre sempre. Por tanto, é o único que sabe facer, ir sacar fotos aos baches. E só lle falta repetir o que fixo o anterior voceiro no pasado mandato, cando fixeron paripé de que un autobús había quedado embarrancado nun bache, un autobús, e para sacalo tiña unha pala de man. Eso é un sketch que non o faría mellor nin Cantinflas. Por tanto, esa é a dinámica política que está seguindo o señor Meijide, e non nos entramos detrás, pero estamos a gobernar, as nosas prioridades pola provincia de Lugo, e é o que nos preocupa. O que faga o señor Meijide é cousa deles, o seu partido sabrá, pero sería moito máis útil se presentara cousas concretas para mellorar a vida dos lucenses, utilizando os presupostos, non vindo aquí propoñendo cousas que sabe que non poden ser reales, porque non temos doble presupuesto. Temos o presupuesto que hai, igual que o ten a Xunta, igual que o ten o Estado. E con ese presupuesto poderás facer determinadas cousas, pero que non pode ser ter un doble presupuesto. É vostede máis estricto cos alcaldes do Partido Popular a hora de destinar diferentes cantidades de cartos dos orzamentos da Deputación que cos do Partido Socialista ou o Bloque Nacionalista Galego? Para nada, eso tamén é outra falsedade. Mire, que fixe unha discriminación clarísima, foi a señora Candia cando presidiu a Diputación 3 meses, que en esos 3 meses firmou 43 convenios, dos cuales 42 foron para o Partido Popular, repartido máis de 5 millóns de euros, e só un, con 18.000, foi para Cervantes. O resto foi todo para o Partido Popular. Iso sí que é discriminar. Ou a Xunta de Galicia, que a mí o meu concello, onde son alcalde, moi forte de Lemos, non me dá nada, absolutamente nada, que non sea obligatorio. Non hai ningún convenio de colaboración co concello. En todo caso, nós teríamos que reequilibrar. Teríamos que reequilibrar o que non fai o goberno da Xunta de Galicia. Pero fai poucos días, nun pleno, fai poucos meses, un par de meses, creo, nun pleno, o señor Meijide nos acusou que só arreglábamos carreteras nos concellos
de que gobernaba o Partido Socialista. Non é así. Pois cos datos na man, e xa lles entregamos a él, e cae un empate prácticamente absoluto. Creo que eran 33 millóns de euros o que se habían invertido nas carreteras no último mandato, e había un empate a 12 ou 13 millóns de euros entre os concellos do PP e os concellos do Partido Socialista. Prácticamente igual. Ese dato xa o ten o señor Mejide. Xa se lle pasou. Con carreteras concretas, sabendo se fixeron as obras. É dicir, a mentira ten as patas moi cortas. E os datos son os datos. E, por tanto, a política que está facendo creo que é moi perjudicial para él, porque realmente o seu prestixio, eu creo que a larga vai ser afectado, porque non é posible manter unha mentira permanente. Tu podes mentir un día, igual te creen, pero cando a mentira é un sistema, mentira sistemáticamente, pois eu creo que ao final a quen perxudique a si mesmo e o seu partido. Falando de estrada, falando de carreteras, estamos xa na primavera, tempo para poder traballar precisamente nelas. Dende o Goberno da Deputación se explicou no seu día que había, pois se recoñecía, non, o estado deficitario de algunhas desas estradas, pero que ata que comezase a primavera non se iban comezar as actuacións. Están comezadas? Mire, temos en marcha un montón de proxectos, eu non me recordo exactamente do número, podía ter aquí o dato, pero non me recordo ahora, e curiosamente a inversión máis grande vai no Concello do Partido Popular, que é o Concello de Friol. Prácticamente 1 millón de euros vamos a meter en estradas que pasan por Concello de Friol. E o resto, pois, distribuído no conxunto da provincia de todo tipo de colores. Todos os venres, a Xunta de Goberno, é raro un venres que non se aprobe algunha mellora de algunha estrada. Nos últimos estamos vendo xustamente en Paradela, Concello do PP, e en Sabiñao, Concello do PP, por exemplo, as últimas que se acaban de aprobar. É dicir, nós traballamos porque as carreteras están onde están. Eu nunca decidín que houbera carretera da Diputación en concellos do PP ou concellos do Partido Socialista, son as que son, e sabemos que temos que arreglar dentro da medida das nosas posibilidades, que son moi poucas. Pense vostede que na financiación do Estado, as autonomías se ten revisado nestes 40 anos máis dunha vez. Pero, sin embargo, a financiación dos concellos e das diputacións está como nos tempos de Franco. Non se revisou para nada na etapa democrática. Por tanto, fai falta unha revisión da financiación local para poder prestar mellores servicios aos ciudadanos. E que facemos? Pois damoslle o plan de deputación aos concellos, onde o que menos recibe 200.000 euros, o que máis recibe 550.000 este ano, e como mínimo 50% o teñen que meter en vías provinciais, en vías municipais, para decir, para arreglar os camiños dos municipios. Todos estes anuncios de prensa que están sacando os alcaldes do PP de que van a invertir 300.000 euros, 200.000, etc., son diñeiro da Diputación. Non é diñeiro propio dos concellos. Non, é o diñeiro que reciben do plan de Diputación, que antes chamaba plan único, e agora chamamos de plan de Diputación por unha cousa tamén moi sencilla, de claridade e transparencia. Porque os alcaldes populares, en vez de decir que se fonte viñen da Diputación, como teñen obligación de facer, igual que se veñen de Europa, ou do Estado, ou da Xunta, que poñen os seus carteliños, primeiro non os poñían, e despois dicían que o plan único, bueno, sí, é un plan único de obras, pero non decía onde viña a financiación. Por lo menos os ciudadanos ahora sabrán que nos carteles teñen que poñer plan de Diputación e eses fondos veñen da Diputación Provincial. Un dos proxectos bandeiras precisamente da Deputación de Lugo é ese modelo de residencias públicas. De feito, bueno, pues hai aproximadamente un ano, de feito a nosa compañeira Ángeles Barceló estivo falando delas dende aquí, dende a propia Deputación de Lugo. A Deputación de Becerrea é un caso aparte, porque é unha residencia que non vai na mesma línea que o resto de modelos de residencia. Vai poder a presión social, porque os veciños se queixan, evidentemente, de que non está ese inmueble aberto, que non está tampouco ocupado. Vai poder esa presión social, esa presión veciñal co modelo de residencias da Deputación de Lugo? Mire, eu sou unha persona que me conoce, e recordo un día unha entrevista que lle fixeron algún medio de comunicación a unha persona que levaba protocolo durante moitos anos nesta casa, e dixo, lle preguntaban que cualidades valoraba el dos presidentes que había tido, que xa era varios, e decía que era unha persona que escoitaba. Eu procuro escoitar, pero tamén lle digo, eu non son dos que se baixa a presión. Cando hai razón con presión ou sin presión. E se non hai razón, non a hai, por moita presión que haxa. Por tanto, eu, en eso, como xa teño alguna experiencia política, eso a mí non me afecta absolutamente nada. Por tanto, ca razón na man, sí, terei que darlle razón a quen a teña. Se non ten razón, por moito que presione, non lle vou a dar. Quen ten razón aquí? Aquí, pois mire, desde logo o alcalde de Becerrea non a ten. E os veciños, pois a veces, ou se deixan, ou os manipulan, ou se engañan. Mire,
na etapa de cando presidía esta casa José Ramón Gómez Besteiro, que foi onde partiu a idea das residencias, do modelo de residencias, hai que reconocerlle cada un o seu. Por qué? Porque aquilo naceu porque a Xunta de Galicia aos pueblos pequenos non aparecía, ni estaba nem se esperaba, non se esperou xe tampouco, cantidad de anos despois. Bueno, entonces se crearon unha serie de, bueno, se idearon unha serie de residencias en sitios pequenos, donde non vai o mercado, porque non lle é rentable, donde a Xunta non estaba, entón a Diputación de Lugo trataba de paliar un pouco a propia Xunta de Galicia. Está sendo unha competencia impropia, porque os servicios sociales, tanto no Estatuto de Autonomía como a Lei de Servicios Sociales de Galicia, a lei que fixo o Partido Popular de Servicios Sociales de Galicia, dice que os servicios sociales son competencia exclusiva da Xunta de Galicia. Ben, entón se idearon unhas residencias pequenas, en torno a 30 plazas aproximadamente, con 25 traballadores, é dicir, unha calidad máxima, porque é casi un ratio de 1 por 1, de un traballador por persona atendida, que crea empleo no rural, onde máis fai falta, nos sitios pequenos, para fixar población, que move, dinamiza a economía da zona, porque todo o que podemos comprar no pueblo onde está ubicada a residencia se compra ali, non se trae de fora, se compra ali, por lo tanto beneficia a economía local, e o empleo que se crea ten un componente tremendamente cualitativo en cuanto a que no 95% femenino, son mulleres no 95%. Eso que significa? Pois eso significa que eso é unha maneira de garantizar que a poboación no rural non siga baixando, porque se as mulleres teñen que abandonar o rural, evidentemente a población desaparece. Así que tiña esa filosofía. E se foron facendo residencias. Ao principio, cando cheguei, había 3 abertas, que era Trabada, que era Meira, perdón, que era Pol, e non me recordo esa outra, e Ribadeo, Trabada e Pol, e había outras en construcción. Eu, durante os 4 anos pasados, fomos capaces de abrir 6 residencias, é dicir, ahora mesmo hai 9 funcionando. Temos outras 3 en construcción, a Becerreá, que está prácticamente acabada, pero faltanos aínda que nos den un gancho de luz, que non nos deron. O sea, por tanto, isto que está dicindo por aí non está en condicións de poder abrir, porque non nos poden dar a luz porque ainda non ten autorización da Confederación Hidrográfica do Cantábrico, porque iso pertenece a esa vertiente do Navia, pertenece á Confederación do Cantábrico. E ainda non lle deron autorización, neste caso, a eléctrica, a compañía eléctrica, para que nos dé luz á residencia. Por tanto, xa non se podría abrir. De todas maneiras, eu que si dei foi instruccións para que se vayan facendo os preparativos, preparando todo, para que no momento que nos den a luz podamos ser máis rápidos. E aí hubo quen, desde este caso do Partido Popular, daquelas coa presidencia do cousa alcalde de Becerreá, cando se pasou ao Grupo Mixto, e dixo o Partido Socialista, pois acordaron unha macroresidencia que para nada é do modelo que se había establecido para a Xunta de Galicia, que chaman comarcal cando as residencias da Diputación de Lugo non son comarcais, son locais. Non hai, porque se foran comarcales, para que queremos unha Navia, para que queremos outra en Cervantes que se vai facer, para que queremos outra en Piedrafita, faríamos só unha centralizada e xa está. Non, pero non é o modelo. Por lo tanto, nos vamos a manter o modelo. De todas maneiras, esa residencia está aí e hai que abrila. Pero vamos a abrir, evidentemente, dando os pasos que teñamos que dar sin ningún tipo de presión, por moito que queiran presionar. E tamén hai que dicir unha cousa. Se a estas alturas non está aberta, é porque se habían olvidado no proxecto do Centro de Transformación Eléctrico. Non había un centro de transformación eléctrico no proxecto da obra. Houve que facer o proxecto despois, contratalo despois, que a mesa creo que en torno a 100.000 euros, non era unha cousa menor, e agora está acabado, eso está acabado, e falta, como digo, que nos den a autorización da Confederación para poder ter energía nese edificio. Ahora mesmo vai usted ali e non pode ter luz, non a ten. Por tanto, non pode abrila. Como que servicio lle presta aos ciudadanos se non ten energía eléctrica? Pois non a vai ter. Así que cando se poida, abrirase, sin dúda ninguna, a residencia de Becerreá. Vamos a seguir construindo como está a da Ponte Nova, vamos a seguir construindo como está a de Guitiriz,
vamos a que tamén decían que non íamos a facer na casa da botica de Guitiriz, bueno, pois lamentablemente despois de moitos episodios que se derrumbou, que o aire tiraron a parede que había que conservar, etcétera, etcétera, somos capaces de ter a estrutura xa máis da mitad feita, esa estrutura, estamos facendo outra en Pobra de Brellón, e se están trámites con outras 6 máis hasta completar as 18 que forman parte das redes, que están aprobadas para a rede provincial, 18 residencias, sin recibir un euro de axuda da Xunta de Galicia, nin para construílas, nin para mantelas despois o día a día. Iso é o que tamén deben saber os ciudadanos. Así que, coa razón na man, aberto a todos. Sin razón, por moitas presións que haxa, evidentemente, a min eso non me afecta. Pois José Tomé, presidente da Deputación de Lugo, moitísimas grazas por compartir connosco estes minutos en Hoy por Hoy Lugo. Moitas gracias a ustedes por permitir explicar aos ciudadanos estas cousas que a veces non chegan. Graciñas. Gracias.